Gerardo Ogando Baliñas. E que día naceu? O 11 de junio de 1935. Naceu aquí en Magros, non? Magro a pé da capilla. Sí, naceu naquela casa na capilla do balcón. Cantos irmáus? Éramos 6. Ah. Nai morreu de parto. E a Lina 2. Iba ser 7. E ela morreu de parte, a máis o meniño que traía. Morreu os 2. Despois morreu miña irmá, Leonisa Pastea, no 49. De 22 anos. 22 anos. De meningitis. Meningitis. Unha carnaval, carnaval eu fun, unha carnaval por ver unha nena. Unha carnaval, carnaval eu fun, teño de ir e vir, quero que me queira. Fomos de Luna da Miel ao Carballiño. Veno buscar o taxi e veno levar a Orense. E despois dixo, mellor deixo no Carballiño. E xo no Carballiño. Como paramos ali no Esclavo. No Esclavo. E outro día fomos para Vigo. Estamos 6 días, E cando viñamos, non había carne ninguna. Gerardo, onde aprendeu a tocar a gaita? Eu aprendi solo. E despois, ao estar algo, meu pai agarrou e dixo-me, vou-te mandar a avión. Mandou-me a avión con Perechón, o maestro da música de avión. E chamabas así, É o señor Perechón. É o señor Perechón. E daquela, ele viu os músicos de San Xusto. Como tiña un irmán de seu pai en Berermo, casado en Berermo. Que? Os jueves e os sábados. Todos músicos, que? Os jueves e os sábados facíamos ensaio nunha casa que tiña o señor Perechón, os músicos, que ele era maestro da música. E ele tocaba a gaita tamén, tiña unha gaitiña negra, que tiña dúas teclinhas arriba. Pero eu cando aprendi a tocar, eu tocaba así, estamaba así abaixo, a dereita para arriba e a esquerda para baixo. E cando cheguei lá, dixeme, a ver, toca unha canción, tocaba unha canción, dixo, toca esa canción ben, pero teño que che cambiar a mão. E é por qué? Se depois estás tocando ao revés, cambiou unha mão, pois xa non tocaba nada. Eu botei ali 8 días, pero eu ali non aprendi nada, máis me cambiou a mão, eu non aprendi nada, porque eu iba cos tíos lá para Berermo, e eu tiña unha solidade, tiña 15 anos, e aquela pois que darme un niño de unha lavera que deixara ir ao monte, e cando aos 8 días dixen eu a Ignacio en Pastea, hoy tens que me levar a Mausque, eu quero mire, e xe lo, eu si, eu vou, mas aquí non quero estar máis. Ni me fui despedido do maestro, ni nada, nada máis no sábado dixen hasta mañá e aí quedou. Despois eu aprendi solo, porque eu tocaba, eu sabía que gustaba má cousa, e aprendi porque me gustaba as cancións, aí moi ben, o canto moi ben, eu sabía eu solo, e despois aprendi eu solo. Meu pai andaba comprando nos pinos, tiña Senén e a ríos de empleados cortando nos pinos. E Senén se tocaba a gaita. E meu pai dixeme, se crías 40 años, que eu andaba no monte coas ovellas, anduve hasta 15 anos, anduve no monte coas ovellas. Fun de 7 anos para o monte cojando. Aprendimos, fomos tocar a Lobezán, fomos tocar a Tabazas, fomos tocar, despois Senén foise para México, e eu quedei aquí, despois eu iba a tocar, fun tocar co Xaneiro a Cardella, e andábamos o que se podía facer. Rapaciña, rapaciña, non me deixes de querer. Rapaciña, rapaciña, non me deixes de querer. Que mozo máis merecente, ai la la. Que mozo máis merecente xunto a ti non has de ter. Unha carnaval, carnaval eu fun, unha carnaval por ver unha nena. Unha carnaval, carnaval eu fun, teño de ir e vir, quero que me queira. Meu cuñado José, con o sogro Abelino,
paz estean os dous que se morreron. Aí Gerardo, o José o de Sunita, todos aquí no noso como aquí tocando a gaita vieja. Unha carnaval, eu fun, unha carnaval por ver unha nena. Quéreme comprar a gaita, eu non a quero vender, porque a gaitiña que eu traio é hecha da miña muller. Entón, dixo meu pai, se querías 40 años, hecho comprar unha gaita. Pois me veu daí a gaita. Entón, criei 40 anos, andou, criei 45, veu un día coa gaita, veu era máis o home de Sesita, que era fillo de María, veu coa gaita, deu unha gaita, entón, pois a nen, cambioulle, dame unha ovella, e deu unha gaita. Aquela gaita. Fixo un cambio. Aquela foi para México. Aquela gaita foi para México. E quedou en México. Depois en México comprei 8. E aquela quedou lá. Sí. Pero esta depois comprei aquí, pero esta sí que creo que comprei en Pontevedra, pero muchos 30 anos e pico. O sea que a primeira cando tiña 15 anos. A primeira cando tiña 15 anos, pero aquela foi para México. Tú serás el bien de mi vida, tú serás el bien de mi alma, tú serás la niña bonita que alegre cantas por la mañana. Habías que chamar primeiro como fixaches antes a la gaita. Con el corazón, que con el alma no puedo, al despedirme de ti, de sentimiento me muero. Gaitiña non é a miña que é a miña muller. Como? Esa foi a primeira que se empezaron. Pero se non vai aí. Pois non vai, como non vai aí? Vai noutro tono, claro, pero cantáchela xa. Quéreme comprar a gaita, eu non ya quero vender, porque a gaitiña que traio é che da miña muller. Iso non se reseca moito. Molla coa saliva. Hai que mollar coa saliva para que? Esa remollaban en aguardiente, ou non sei como era que lle facían. Remollaban así, Esta gaita pide vino, las palletas aguardiente, y el muchacho que la toca, muchachas de 15 a 20. Pero baile por todos lados. Bueno. Baile por todos. Polas rosas da roseira, 4 biquiños che dei. Polas rosas da roseira, 4 biquiños che dei. O primeiro rapaciña, ai la la. O primeiro rapaciña, prendado de ti quedei. Unha carnaval, eu fun, unha carnaval por ver unha nena. Unha carnaval, eu fun. Teño de ir vir, quero que me queira.